En proceso lento, con moita paciencia. Empezamos por meter o porco no gancho, xa se fixo onte a noitinha. Eu xa mañá, aí sobre as 6 da mañá, pois empezamos co lume lentiño, lume con leña de carballo. Dedícase sobre unhas 8 horas, máis ou menos. Pois primeiro pon seca, a cabeza hacia baixo, despois ponse igual a cabeza para baixo, pero polas costas, e xa as dúas últimas horas de asado, pois faise e o xamós. Temos un mollo que ímos botando ahora previamente según vayamos asando, unha vez que entre en calor a carne, vámoslo mollando con un mollo que fai a Asociación Gastronómica Cultural da Amiel. Básicamente, a parte de outros ingredientes, o que quere sal, porque é un porco novo, un porquiño novo, entonces claro, tende a estar a ser moi dulce. Entonces pois, o que leva, entre outras cousas, é sal. Somos unha asociación gastronómica que pertencemos ao Concello de Moraña, somos da parroquia da Amiel, e somos os organizadores da festa do Porquiño á Brasa da Amiel. O último domingo de agosto faremos a 23ª edición, pois dedicámonos, cando nos chaman, a facer este tipo de eventos, pois aportando a nosa experiencia para poder financiar así a nosa festa, porque xa sempre estuvo complicado e agora máis complicado ainda. Ben feito, boa idea. Estás formando unha traboada que non sei se marcharemos dela. Pero a ver, se hai suerte, se vai marchar. Queda justo verlo conforme están aí. Se xa, conforme a apariencia, van a estar como a apariencia, vai ser boa. Moi ben, parece-me que está de maravilla. Por un principio, vexe moi ben. Vamos a hacer unha valoración moi positiva, porque a verdade é que hemos tenido unha resposta moi importante, tanto en público como incluso a propia gente que hace el porco celta. E, bueno, pues a verdade é que esperamos que esta iniciativa realizada por el Centro Comercial Abierto sirva para que perdure e que para o año que viene celebre a segunda romería del porco celta.